O labor social de Amicos non se limita á atención de persoas con diversidade funcional, senón que vai moito máis aló. O respeto polo medio ambiente levounos a embarcarse nun proxecto pioneiro en España que lles permitirá compensar ambientalmente as emisións contaminantes das súas actividades e instalacións. Medir canto contaminamos, canto CO2 producimos na nosa actividade diaria e apostar pola súa compensación. Nos calcularemos a huella de carbono que dará medida e validade este ano e para o ano que ven faremos a compensación do CO2 emitidos transformándose neste caso na primeira entidade de España que ten recoñecido o seu CO2 medido e ao mesmo tempo compensado, co cal se produciría unha entidade de contaminación cero que todo o daño que produce ou toda a contaminación que produce a compensa. A compensación levarase a cabo mediante unha serie de plantacións forestais, boa parte delas nas proximidades das súas instalacións, para mellorar así a calidade de vida na súa contorna. Un tema de plantacións forestais, medición da compensación, da absorción dos árboles e facendo un proxecto de plantacións forestais. Son varios desarrollados nos últimos anos, Montepindo, Dodro, Fragas do Eume, e unha delas que vamos a facer, pois faremos moi cercanos aos centros para que a compensación tamén sea local, se realizará ou na zona cercana aquí a este centro ou na zona cercana ao Boiro e aí faremos o bosque de compensación de CO2. O compromiso medioambiental de Amicos non é novo, xa que a asociación leva tempo traballando na implantación de sistemas máis eficientes. Nos últimos anos investiu 60.000 euros na sustitución do sistema de calefacción por caldeiras de biomasa.